Dentro da soidade ética, que eu creo que é algo que pode elixir calquera persoa, home ou muller, mas sí que creo que hai mulleres, habemos mulleres, eu, por exemplo, que nun momento da nosa vida, e velo tamén en rapazas novas, decides que esa soidade ética ten que pasar por preservar moito a túa individualidade nos espazos de socialización mixta, por exemplo. Existen espacios de socialización mixta onde hai homes e mulleres, solteiros, divorciados, eu falo dentro da miña idade, na xente nova, en case calquera espazo, hai esa apertura, non? A vincularse no terreo afectivo-sexual. Afectivo-sexual, porque isto de sexual sin comprometer os afectos, isto pódense facer tiras de vídeos. Pero na miña idade velo máis por capas, non? Pois, por exemplo, preservar e conservar as dúas cousas, de feito. A túa individualidade neses espazos. Eu deime conta, e a min non me pasou, eu non pertencín a eses espazos estando vinculada cun home no terreno afectivo-sexual. A min isto non me pasou. E si, vinculada con homes desde a amizade. Mas eu sí que o vexo, que o vin, que son terrenos de caza. Sí? Onde as mulleres somos sexualizadas. Estamos sexualizadas neses espazos. Daquela, cando estás cun home, xa se pode entender que aí hai un vínculo afectivo-sexual, aínda que non se nomee, porque isto é moi de sociedade líquida. Ninguén di fulanito e fulanita agora son mozos, ou agora son parella. Teñen algo hai, si, se preguntas, fan unha media confesión, porque claro, todo se move neses eufemismos. Non, si, a ver, somos amigos e algo máis. Daquela, só que te deixes ver cun home é como algo ten que haber. É daquela, e a min isto parece un desgaste emocional, e dai un pouco a exclúete deses espazos. Hai un desgaste enerxético onde ti tes que preservar a túa individualidade, non? Onde ti tes que proxectarte dunha forma moi firme onde és ti, soa, ou en por ti, sí? Podo vir con persoas... Deime conta, e non sei se a min se me usou nese sentido, que a veces unha mostra espontánea de afecto en público dun home non é unha mostra de afecto espontánea, é algo que nace do ego para validarse, para que vexan esta é a miña presa, isto é o que eu teño agora. É algo moito peor. A veces é unha mensaxe para unha muller que comparte nese momento o espazo. Isto eu vino, está pasando. Daquela a mí sí que me parece un desgaste, eu pola miña parte, sí que decidín xa hai uns anos que eu non quero a pertenza a eses espazos tal como se entende. Eu non son do grupo de tal, nin do grupo de cual, nin pertenzo ao grupo culturetas, ao grupo rockeras, ao grupo... Non, eu son Eva Patiño. E ademais eu de Eva Patiño hai moitos anos fixen case marca persoal. Eu son Eva Patiño. E son todo isto. Como ademais teño esa media presenza pública a través das redes, hai un momento no que digo, eu quero verbalizar todo isto. Eu son todo isto, e isto son eu en por min. E as persoas que vexades de arredor de min serán persoas coas que comparto máis ou menos, pero que coñecen isto de min. E poden unirse a min, podemos facer cousas, mais eu
son eu. E eu, cando digo que fixen de Eva Patiño marca persoal, é unha verdade que maiormente eu nunca fun a muller de, a nai de, a filla de, eu sempre fun Eva Patiño. Isto ten que ver moito co meu carácter, e tamén ca miña intención, non? Eu representei empresas, representei marcas, e sempre fixen do Eva Patiño unha marca persoal. Eu son Eva Patiño. Veño de X empresa. E iso leveino a todo. Leveino a todo, o social. E sí que me gusta iso. Pero de entrada xa prefiro excluirme. E logo, con certos homes, sí que me desvinculei e me desvinculo. Homes que eu sei que fan estas cousas. A min cheguei a un punto pero de xenreira gorda, na que ese home poderá dicir o que queira de min. Poderá dicir que somos amigos, poderá dicir que... Mais eu, ao mellor, a eses en concreto, non lles vou dar unha forma de que materialicen o que din. A mí non me igual o que digan, son libres, sí? Mas como eu sei que xogan estas cousas, non me gusta. Quero ser moi eu, porque vexo que hai... Isto velo porque ti entras a unha capa social, a un espazo, saes e analizas todo, ou estás ali e estás analizando todo. E moitas veces gústame como velo, cando me retiro, o que vin. Hai homes en concreto que sempre teñen mulleres orbitando. E prodúcese ese fenómeno no que as mulleres, aquilo que chaman homes de alto valor, que para min son homes do montón, que xogan o xogo patriarcal, pero en moderno, sí, con roupa moderna, e saben facer de comer, estricar o nórdico da cama. Pois eses son homes, por exemplo, cos que xa decido que claramente non quero que se me relacione. Sí? E son homes nos que, se sempre estamos en desigualdade, co home puramente misóxino, porque é un tipo de misoxinia, non? Eu teño todas estas de arredor de min. Mira, agora vou elixir esta, e vou sair aí, e vou facer a representación. Vedes? E quen queira que se veña a medir con esta. É dicir, fomentas esa rivalidade que se di que existe entre nós. Que pode ser que exista e que estea na nosa estrutura, porque fomos educadas nese patriarcado, e que eles, que saben que existe, usana no seu favor. Daquela, eu aí sí que me retiro. Sempre me retiro donde vexo isto. Eu, o verán pasado, retireime dunhas ceas así, porque eu non estou no mundo para alimentar o ego dos homes. Sempre estou en desigualdade con eles por debaixo. Se me vinculo efectivamente, estou moi por debaixo, eu entro en desvantaxe. Daquela, eu non me podo permitir esas tonterías. Por dignidade. Por dignidade. Porque isto que tuiteaba estes días de atrás, non? Homes que din que saben moito de mulleres. Porque eles, como as teñen aí, intercambian e fan o seu xogo misóxino e patriarcal, poñen por riba a súa experiencia relacionándose con nós, ca nosa propia vivencia sendo mulleres, que o explicaba eu. Non saben moito de mulleres, saben moito de xénero. Así como eu, que de pequena sempre xogaba cos nenos, que logo traballei nos bares onde te poñen ali de buenorra para que veñan os clientes, e traballei en sectores moi masculinos, como por exemplo supervisando obra na construción, por exemplo, e relacioneime moitísimo con homes, eu agora dixese que eu sei moito de homes. Eu non sei moito de homes, eu sei moito de xénero. Por iso son feminista. O home que di isto non sabe moito de mulleres, sabe moito de xénero. E sabe como usar ese xénero para manter o seu privilexio patriarcal. E el sabe cales son as dinámicas que funcionan
para manipularnos e ternos orbitando e querendo ser a elexida. E eu aí son super radical, non estou pechada a relacionarme con homes maduros, feitos, asentados, que traballasen ca cabeza, que tiveron ao mesmo tempo que a min no mundo, que non me queiran tratar como unha categoría, que eu sei moito de mulleres, patiño, e ti és unha muller, e que xa me está negando a miña individualidade e o que eu nese momento podo representar na súa vida. El redúceo a es unha máis, tes que entrar por este aro, porque todas me entran por aquí. É que, a ver, sabes? Se eu dixese, eu sei moito de homes, porque dá, ninguén me compraría este discurso. Pero a un home compramos e incluso decimos, sí. Pois tanto non saberá. Tanto non saberá. Se non sei, anda sempre vinculándose con mulleres, mas non é quen de construir unha relación san e de calidade. Tanto non saberá se non é quen de coidar a unha muller. Sí? Eu aí son moi radical. E aí sí que non, estou aberta a coñecer homes, pero estas son eu. E eu non me podo permitir eses xogos. Por dignidade, Porque eu non sei moito de homes, pero sei moito de xénero. E sei que eu estou en desvantaxe, que cando entras a xogos, aí sí son unha máis. Mas eu non son unha máis. Non porque as outras sexan peores que a min, senón porque eu cultivo a miña individualidade, eu desobedezo os mandados patriarcais que me din que teño que ser iso, porque eu trátome como un ser humano. Estou aberta a falar con homes que estén dispostos a tratarme como un ser humano e non como unha categoría que é muller, que é máis da metade da poboación mundial. Unha categoría así, sin importancia. Sí, e aí esta soidade ética, é dicir, é unha cuestión ética tamén. Para eu estar de acordo co meu discurso, eu fago isto. E a certa idade somos tipas independentes, autónomas, autosuficientes, sí. Moitas como a min levamos a nosa familia. Temos persoas que dependen de nós, criamos, educamos, acompañamos. Sí. Eu a un home é lixo, non o preciso. É lixo. E quero que me lixa tamén. En tanto me lixe moi ben. Pero se me xojas estas cousas, pero eu para que te preciso? E isto é bonito, porque é bonito no sentido de é que eu non te preciso, eu elexinte, eu queríate. E ti faz estas tonterías e eu teño que marchar. Teño un relato que remata así, que di, iso que faz non é coidar, eu marcho. É iso. Pero é bonito porque ti cando estás, falase de homes deconstruídos, pero ti cando tamén te deconstrues e desfás toda a estructura patriarcal que ti tes, porque vives no mundo, porque viches as películas, leches novelas, sí, e vas sabendo de xénero e non de homes, e te vas relacionando con eles, e aprendes de verdade deses vínculos, sexan de amizade, sexan de parella, sexan no traballo, e ti te deconstrues, ti sí que podes elexir a un home en liberdade e respectar a súa liberdade, incluída a de ser un misóxino. Pero se é un misóxino xa non o queres. Por iso é bonito. E iso é amor que ti ofreces en liberdade. Desde a túa liberdade, respetando que el tamén é libre. É bonito. Pero se non se deconstrúen, de que val ese amor? Ese amor verdadeiro e auténtico. No que é o que dixo, eu quero te coidar. Non porque eu sexa unha muller e ti un home. Eu quero te coidar porque son un ser humano e náceme coidar. E se ti estiveses conectado co teu humano, tamén me quererías coidar. Ademais, nese vínculo de parella, que eu non o sei, non? Pero que biolóxicamente sí que hai aí un algo que nos conecta
E logo, pois, culturalmente a sociedade está moi pensada para vivir en parella, sí? E pode ser maravilloso, claro. O amor pode ser maravilloso. Pero cando as dúas persoas son libres, daquela recoñecen a liberdade do outro, respéctanse e son responsables co que construen e tentan estar en igualdade. De feito, a desigualdade social sería que eu vincúlome cun home, cando saio aí, todo o mundo nos vai estar vendo en desigualdade, mas nós dentro do noso vínculo traballamos, el renuncia a eses privilexios patriarcais para coidarme e poñerse de par de min e permíteme que eu, que estou desobedecendo, o amose. E isto non afecta ao seu ego nin nada, porque el non me ve como unha muller, sei moito de mulleres, porque me relaciono con mulleres, e eu, eso, é como un catálogo, onde eu, como xa vi moitas, xa sei as características. Sí? Pois é iso. É iso. E aí, pois, nace unha soidade ética con un matiz de xénero que moitas mulleres, pois decidimos así. E mira, se a ti che parece mal que eu agora, como te vexo facendo trampallada desta, que queres ter sempre os satélites femininos de arredor, eu diga, eu retírome, porque xa tes moitos satélites, eu teño medo de bater ou orbitar, pois ti terás que apandar e roer e respectar, como eu respecto que ti decidas seguir os mandados patriarcais e ser un misóxino moderno. Eres libre de serlo. Sabes o que non eres libre? De vendermo a min, de manipularme a min e de poñerme na túa órbita, porque iso decido eu. Se quero estar na túa órbita ou non quero estar na túa órbita. É maravilloso.